Seguimos no Faladoiro hoxe na compañía de Xavier Navaza, de Virgilio Costas e de Daniel Neira, falando na primeira parte da sesión moi tensa, moi bronca vivida hoxe no Parlamento Galego. Nesta segunda parte do programa eu quería falar do presente das forzas parlamentarias galegas. Estes días falamos moito nesta mesa, tamén na rúa, da situación no PPDG, pois, logo dese congreso celebrado en Lugo e pois, ante os incidentes, ante os problemas internos en Santiago e Ames. Eu quería empezar hoxe falando dos socialistas galegos. Onte a executiva apoiaba que a dirección do partido sexa elixida en primarias. O caso é que os estatutos din que as primarias son para elixir candidato. Bueno, non sei, a mí me resulta un pouco confuso, pero eu non sei como vedes vos este proceso de renovación aberto no PSDG-PSOE, que parece que vai pois, un paso adiante, dous atrás, non? Dame a min a sensación. Non sei que percepción tedes vos. A ver, Xavier, por exemplo. Bueno, eu xa o vi a vir a Pachi Vázquez, non? É que non sabemos cando vai haber congresos, como se vai facer, como non. Dediquei algunha crónica así creo que sí, un par delas así largas, non? Sobre o tema, decir, repítese unha vez máis a historia no PSDG-PSOE, non? É dicir, parece que é unha especie de maldición bíblica que cae sobre os socialistas galegos unha vegada máis. E Pachi Vázquez, pois intenta blindarse no aparato do partido, a costa de ir perdendo, no camiño, nos últimos meses, de ir perdendo a xente valiosísima. Por non dar nomes, non? Pero vamos... Que tamén podemos dar. Xente que foi quedando na cuneta, non? É lamentable, é dicir, non ter valor, coraxe, para afrontar, como lle está sucedendo tamén na cúpula federal do Partido Socialista, non ter valor, non ter a coraxe necesaria, cumplida, para afrontar a enorme crise que está a vivir o socialismo en España, a socialdemocracia en España, non? Bueno, pois, non sei, irá hacia adiante. Pachi dentro de pouco igual nos dá a sorpresa ou non sorpresa de que aspira a seguir. Gómez Besteiro aspira tamén, non? Xa o dixo. O presidente da Deputación de Lugo, por certo, é unha persona que cada vez cobra máis peso, aparentemente, non? Eu teño falado con el, sí, que... Está José Blanco, que non sabemos que fará. Xa o vexo máis difícil o de Pepe Blanco, pero o de Gómez Besteiro, sí. A Pachi Vázquez, eu creo que a gran eiva que ten o socialismo galego actualmente é Pachi Vázquez e o seu grupo de aliados en condominio na cúpula do PSDG-PSOE. Moi mal. Moi mal, di Xavier. A ver, que impresión teñen Daniel e Virgilio? No, eu, na miña opinión, é dicir, isto das primarias son, dito claramente, ganas de enredar, non? É dicir, Pachi tiña que haber dimitido fai xa algúns meses, é dicir, tantos como van desde o 22 de outubro ata aquí, e todo o tempo que pase máis aí é un perxuicio moi claro ao seu partido, non? Ao seu partido e aos seus electores, os posibles electores do PSOE e a outros electores de outros partidos que poden buscar unha alternativa noutro partido. Neste caso, é dicir, o que está facendo é dinamitando as opcións dunha alternancia de goberno e dado que é o que defende eso e o que defende o Partido Socialista eso, pois eu creo que está facendo un flaco favor ao seu partido, non? Eu creo que das primarias é o último coello na chisteira que se sacou, buscará outro. E logo, ao final, pois sempre buscará unha componenda e, bueno, xa que non hai acordo, casi me quedo eu e para que vamos a facer primarias, que agora xa non dá tempo, agora veñen as municipais e, claro... Iso soame de algo, Claro, agora veñen a ser aí encima e agora... Parece un chiste, pero é capaz. Ese é o recorrido e despois, eu xo dixen unha vez aquí, non? É dicir, o problema aquí no Partido Socialista en Galicia é que, bueno, e a nivel nacional tamén, o problema non é de presentar unha alternativa, é que aquí as alianzas van a facer máis en contra de que a favor de. O caso de Besteiro, que, bueno, polo menos xa dixo claramente, que sempre estaba aí, pues, que sí, que no, que si a depende, xa dixo claramente que quere liderar o partido, co cual hai que agradecerlle que dé un paso adiante, como calquer outro que diga que presente o seu proxecto e que os militantes socialistas e simpatizantes opinen sobre iso, pero que o partido ten que facer primeiro, unha renovación profunda xa, ten que... Moi forte. Mira, Besteiro ten a diferencia dos outros, incluído Pepe Blanco, non ten ese tufillo de guerra de guerrillas, de loita polo poder
no interior do propio partido, é dicir, que teñen os demais. Teno igual, porque eu creo Esa que camarilla, ese é esa un mal historia. endémico dentro do PSOE aquí. Pero Gómez Besteiro, o problema que ten non o o vimos PSOE aínda é a falta de nesa generosidade para Sí. poder aparcar as cuestións persoais orgánicas e ser capaces de aglutinar a toda a esquerda, que eu creo que teñen, dada a división do bloque, bueno, tal como está o nacionalismo, non? Dividido, e sobre todo con un nacionalismo en Galicia cun gran componente de esquerdas, de pensamento de esquerdas, eu creo que o Partido Socialista ten moita opción aí de recoller parte desa división. E o problema é que non o están facendo, e cada día que pasa é un día que tarda. Ben, é certo que eu creo que mentras este Rubalcaba, pois parece que Pachi está justificándose en que el tamén pode seguir, e Rubalcaba tamén, como se suele decir, xa está tardando, non? A ver, Daniel, Sí, bueno, yo ¿cómo creo ves? que lo que tenga que ser, que sea y que sea ya. Más que nada, principalmente desde un punto de vista así aséptico y objetivo. Que Besteiro falaba onte de interinidade, perdón que interrumpa, e efectivamente, non? Parece que sí que existe, ou dá a sensación, non? De esa interinidade, non? Da que falaba. Yo creo que desde fuera, antes lo hablábamos de la distancia que hay entre el Parlamento y sus miembros y la calle en relación con las realidades, en la calle se ve, se palpa que no existe una propuesta coherente, clara, sólida para presentar a la ciudadanía por parte, en este caso, del Partido Socialista. Y da la sensación de que hasta que ellos mismos se arreglen eso no va a suceder. Con lo cual, desde el punto de vista de la calidad democrática, desde el punto de vista de la oposición, desde el punto de vista de ejercer la función de control del gobierno, uno lo que desea es que cada uno ocupe su puesto con todas las armas y perfectamente pergeñado para que ejerza esa función y sea capaz de trasladar a la ciudadanía cuál es su visión o su propuesta al país para tenerlo claro, porque en la situación actual en la que están, la sensación que da es de más deriva todavía e falta de concreción absoluta, non? O mellor exemplo da situación na que está o Partido Socialista é que este fin de semana a Dirección Federal fixo unha proposta dun plan de empleo que, ante a situación do paro que hai no país, eu creo que é necesaria e, sobre todo, outra cosa é a resposta que lle deu o Partido Popular, que tamén é criticable, non? Pero unha das principales críticas que fan é que faga Rubalcaba non ten credibilidade. Aquí, calquer proxecto de alternativa, incluso de pacto co goberno que faga Pachi Vázquez, tampouco ten credibilidade. Sobre todo porque perdeu, e porque perdeu de forma clamorosa, perdeu un de cada dos votos que había obtido no 2009 Emilio Pérez Touriño. É dicir, non baixou un 10%, é que baixou un de cada dos votos que tiñan. E iso é grave, e entonces non ten credibilidade para facer nada, nin siquiera para pactar un proxecto de país co actual goberno, non? É dicir, yo creo que en la situación actual que estamos viviendo en la sociedad hay muchos términos, pero hay dos que desde el punto de vista de la clase política podrían resumir, o por lo menos como ciudadanos se podrían de alguna manera exigir, y una es la representación, en el sentido de que la persona que esté en el Parlamento esté legitimado en mi representación, me represente, me oiga y sepa cuáles son los problemas de la calle, y otra es la responsabilidad del político, ¿no? En relación ya no solo con la gestión de los recursos, sino con su propia responsabilidad. Uno ve que efectivamente la sociedad o sus votantes mismos le están diciendo que no, que por ahí no vamos bien, que no se le ve por dónde quiere llevar al país, su propuesta no es clara, no está definida, tiene problemas internos, pues uno tiene que hacer autocrítica y asumir esa responsabilidad tamén, non? Bueno, falemos tamén do BNG, celebra a Asamblea o 17 de marzo, o debate no BNG é distinto do PSDG, polo menos non hai quinielas con nomes, non? Esa é unha das diferenzas máis claras, pero hai máis. Bueno, que impresión tedes de como está tamén a afrontar este debate interno, esta renovación de algún modo de ideas, non? Despois deses malos resultados electorais tamén. A ver. Esta renovación eu creo que é xustamente o contrario, é dicir, volvese atrás, volvese 20 anos atrás, para retomar as posicións que levaran un pouco a remolque, non? O BNG, o Bloque Nacionalista Galego, a remolque dos nacionalistas vascos, sobre todo, incluso máis os vascos que os catalás. Neste caso, agora é Bildu, aquel era Ribatasuna. Beiras conseguira desplazar esa tendencia hacia tirarse no colo do nacionalismo vasco, non? Parece cando puxeraos a parir, non? Se Samuel Beiras non sei se fora no Carballiño. Si, a Asamblea do Carballiño foi, cando tomaron a decisión de afastarse de aquilo e tratar de ter unha vida propia do nacionalismo galego en Galicia, non?
Ti crees que están dando un paso atrás? O que sucedeu é Ou que van 10 anos despois, no 98, Beiras firmaba a famosa declaración de Barcelona cos vascos e os catalás, pero non xa con Herri Batasuna e os seus aledaños, tal, sino ca dereita, é dicir, ca dereita catalanista e ca dereita basquista, é dicir, bueno, igual era máis pragmático de Beiras con Convergencia e Unió e co PNV, por efectos electorais. Nin aquilo funcionou. Ahora volven atrás, é dicir, eu acordome das declaracións de un montón de xente. Paco Rodríguez, Bautista Álvarez, García, que fora alcalde de Allariz, non? Sigue de alcalde. Ou era alcalde, sigue de alcalde. Francisco García, non? García, sí. Sigue de alcalde. Bueno, acordome que o dereito á autodeterminación non é urxente, é dicir, que quedaba sentado eso, que iso podía quedar perfectamente aparcado na historia, que ahora tiñan outros compromisos máis inmediatos no horizonte da política no noso país. Bueno, pois agora resulta que sí, dan marcha atrás, 2 décadas atrás, e volven e retoman o tema do independentismo. Van mal, é dicir, porque eso vaise traducir en máis minoría, é dicir, do que xa perderon van perder máis. Concordades? Sí, eu creo que, bueno, primeiro, decir, o que dice Xavier, ¿no?, de volver a pegarse ahora a Bildu e seguramente querrán volver a pegarse a Esquerra Republicana de Cataluña co tema da independencia. Eu creo que collen o debate isto da independencia a rebufo, pero un pouco tamén por falta de proxecto, non? O Bloque está nunha difícil situación que perdeu moitos cargos orgánicos, perdeu representatividade no Parlamento e agora o problema é que a eles mesmos, é dicir, sobre todo os que mandan no Bloque, faltalle enemigos internos cos que loitar. E agora, pois, se encontrarán ante a tesitura de empezar a construir. E construir, parte do electorado e dos simpatizantes están en torno ao que representa Beiras, non? E aí hai un problema personal que é a difícil conciliación entre Beiras e Paco Rodríguez, non? E entonces eu creo que ao nacionalismo en conxunto lle queda unha difícil etapa de moitos anos que tardarán en sellar esas feridas, non? Ti non ves confluencia próximamente? Non, porque hai dúas figuras. Entre a Nova de Beiras hai dúas figuras que son Paco Rodríguez e Beiras que son irreconciliables e non vai a ser posible esa reconciliación a corto, eu creo que nin a corto, nin a medio, nin a longo plazo. E desexo que sea a longo plazo porque significa que o que desexo que ambos estén moito tempo con nós, non? A ver, Daniel. Sí, más allá de lo que comentábamos ahora con el PSOE, que tiene un problema de mensaje, aquí el problema es de espacio casi, ¿no? De cómo son capaces de cohabitar esas dos fuerzas y encontrar cada uno su espacio para mandar su mensaje. Yo creo que es difícil entuerto con difícil solución. La verdad es que el BNG camina también en una deriva sin rumbo y la verdad es que yo no me atrevería a rendarle las ganancias. Sí, sobre todo que non ten un liderazgo claro, non? É dicir, non hai unha figura dentro do Bloque que poida ser un líder social e orgánico, non? Pois, bueno, Paco Jorquera é portavoz, pero tamén tuvo os resultados que tivo, e, bueno, Guillerme como portavoz tampouco que así a máxima figura orgánica, tampouco... Non vai repetir tampouco, eh? E tamén se dixo que non repetía, e entonces, bueno, a outra figura que era Imerich, que podía ser a que un pouco levase esa bandeira, pois... Dos minoritarios. Dos minoritarios dentro dos minoritarios, o sea que, en fin, difícil situación lle queda. O que sucede no BNG é que ocultan con máis eficacia as disensións internas, non? É dicir, hai unha idea de patria que actúa como galvanizador, en fin, que disimula a disidencia persoal e interna que acontece no BNG, como acontece moito máis no PSOE, e como acontece no Partido Popular, é dicir, que todo este tipo de liortas que están sucedendo corresponden a aquela frase, aquel adaxio famoso, non? Que decía, líbreme Deus dos meus amigos, non? Que dos meus inimigos xa me libro eu. Ese é o problema, non? Da loita fratricida interna, intestina, non? Polo poder, non? Unha cousa así que se dá nos tres grandes partidos deste país. En como Águia se dá no PSOE a escala estatal, no PP a escala estatal, en fin, esa é unha historia moi celtibérica, non? É dicir, funciona moito. Está enfrente, pero o enemigo está dentro. Sí. En Alternativa Águia de Esquerda, que acaba de nacer, haberá tamén loita fratricida?
Ti que crees, Xavier? Hai que darlle tempo, é dicir, eu creo que hai unha idea bonita aí que é combinar a proxección estatal coa nacional galega, non? De momento deu resultado, esa combinación parece que hai vontade de que seguir. estaba ¿El resultado es producto desbotada. del mensaje o producto de la figura? Sí, non sei, ti que pensas? Foi bello, Claro, sí. yo pienso que es producto de la figura Pero coa capacidade militante dos vellos peixes, no, os do PC tal, todo o mundo de Esquerda Unida, non? Que Esquerda Unida é unha coalición, é dicir, hai un montón de xente distinta, non? Tamén. Eu creo que a Asamblea me recorda moito aquela escena de La vida de Brian, non? Sí, bueno, non sei, un pouco. Nunca se sabe, é dicir, de momento é unha coalición que pasa. Eu creo que a figura de Beiras é a que aglutina toda esa amalgama electoral e eu creo que, bueno, é dicir, son bastante, de momento bastante un pouco como o jazz, non? É dicir, cada uno hai as súas improvisacións, todavía non hai unha partitura definida, non? Pero... As municipais no 2015, o mellor pode volverse la sorpresa das eleccións. No, pero eu creo que mentras lle vaya soplando o vento a favor, e parece que de momento vai a ser así, e sobre todo no Parlamento pois están liderando a oposición, que claramente, porque pois ou ben por xestos ou ben por discursos están liderando a oposición, están tendo máis protagonismo Está levando os titulares. Sobre todo a cuestión xestual, máis que nada. Que es básica para ser capaz de transmitir, que es lo que... Claro, e mentras eso vai a favor, o vento vai a favor, non vai haber tantos problemas. O problema é cando cheguen os primeiros resultados... Pois nos aquí estamos discurrindo desta maneira, e no fondo o que está sucedendo é hai unha crise feroz da vida dos partidos políticos. Estas cousas suceden, todo o que estamos falando agora da loita fraternal, os inimigos entre amigos, non? Así, a loita entre amigos. Por que se perdeu a perspectiva que tiña Logo iso non é de sempre, a Xavier. acción política? Non tanto. Cando éramos vírgenes todos, a política era outra cousa, sí. No, pero eu creo que é unha crisis social, non só polo económico, sino un cambio de modelo social, de organización. E eu creo que os partidos siguen co modelo do antigo régimen, non? Entonces, do antigo régimen dito metafóricamente, non? E eu creo que o problema é que non se están adaptando, non? É dicir, isto vai camiño de unha sociedade de transparencia onde calquer cidadán pode acceder á información a través de internet ou pode expresarse a través de redes sociales e onde os partidos políticos ou están moi directamente ligados a esa realidade ou non serán vistos como a referencia da cidadanía, non? E eu creo que ese é o problema de que todavía digamos que son modelos analóxicos para a sociedade digital, non? E a chegada da sociedade digital é cada vez máis acelerada do que se pensa, non? É dicir, fai 4 anos había cousas que nos parecían increíbles a calquera de nós, o de Twitter, Facebook, blogs, redes sociales e todas estas cousas, e agora forma parte da nosa vida cotidiana, non? E eu creo que cada vez máis. Daniel. Sí, totalmente de acuerdo. Es decir, es la necesidad de adaptar los partidos, que son los instrumentos mediante los cuales, en teoría, la ciudadanía se expresa a través del Parlamento, tienen que ser reflejo de las necesidades precisamente de esa ciudadanía. Y hoy la ciudadanía da la sensación pues, que va por autopista y que los partidos siguen inmersos en sus propios problemas, dándole un poquito la espalda a la realidad. Pegamos un repaso a todos, bueno, non falamos moito do PP, pero é por compensar destes días que me tocou xa moita tertulia cos casos de Santiago e Ames, do que seguiremos a falar esta semana, unha vez se formalice a renuncia de Paula Prado, que estará este xoves no pleno do Concello. Bueno, un último asunto, moi pouquiño tempo, ese pacto do que antes falaba Virgilio Costas, que ofrecía o PSOE, non? Contra o desemprego, rematamos 2012 o bordo dos 6 millóns de parados, é o primeiro problema, o que máis nos preocupa a todos. Non hai pacto de momento, pero dende o PP que hai elementos en común, non? E que pode ser posible. Bueno, sería desexable, vos credes que sería desexable, que sería obrigado os principais partidos do país pactar en algo tan importante como desemprego? É imprescindible, é absolutamente obligatorio, é dicir, non poden desbotar esa necesidade, eso está yo pedindo todo o mundo na rúa. Claro, se está pidiendo, se está exigiendo. Todo o mundo, é dicir, que se olviden ademais de tratar de rentabilizar política e partidariamente nada, que se olviden de todo eso. Que busquen una solución al problema capital de España, que es uno de los primeros
É que se non o fan, é dicir, cada vez o divorcio vai ser maior entre a cidadanía e a clase política. É dicir, é certo que a mellor a iniciativa feita por Rubalcaba, pois dixen que dixen antes, é dicir, a mellor non ten a credibilidade, pero que é igual, é dicir, a verdade, a diga a gama non o seu porqueiro, non? É dicir, dá igual que non a propoña, pero hai que facelo. O que é increíble é que non haxa un plan de empleo e a medida esta que anunciou ante o goberno a ministra Fátima Baña de rebaixar durante 6 meses tarifa plana de 50 euros para mozos emprendedores, o sea, hasta 30 anos, 1.200 euros ao final, que son 1.200 euros, pois me parece irrisorio, porque sobre todo cando o problema non é só os 1.200 euros para arrancar un proxecto, o problema é que non hai acceso ao crédito, o problema é que non hai consumo, o problema é que non hai empleo, e se non hai empleo non hai consumo, e encima a precarización que se está producindo no empleo, cada vez os postos de traballo, cando se crea un novo posto de traballo, é pola mitad do que había antes, e iso é menos consumo. É dicir, vamos nunha espiral de que é o suicidio colectivo, non? É dicir, e eu creo que dalle un xiro a todo eso, non? Ten que ser algo moi montado, tendo en conta o enorme, porque non hai máis que salir fora por Santiago adiante, en calquera cidade de Galicia, en calquera cidade de España, o enorme potencial que ten todo o sistema de infraestructuras de comunicación, de transportes, comercial, portos, aeroportos, que ten España, é dicir, que como dixo outro día, con perdón dos africanos, isto non é, non sei que, bueno, é que non, ni moitísimo menos, este é un país que está necesitando nada máis que empece a funcionar, a circular a sangre, outra vez, polo seu sistema circulatorio, outra vez, ten unha capacidade ten un repís fenomenal. O goberno, é dicir, sin quitarlle a herencia recibida, pensou que con credibilidade ante os mercados, rebaixando a prima de riesgo, xa nos podíamos endeudar para pagar a deuda, co cual estábamos nesa dinámica, e despois se iba a fluir o crédito. E o crédito non está fluindo, estamos dando axudas aos bancos, pero os bancos non están poñendo ese diñeiro ao servicio dos clientes. Casi era mellor que non lle deran o diñeiro aos bancos e si o lle deran a través do ICO ás empresas e aos pequenos emprendedores, non? É dicir, o problema é que realmente os bancos están apalancando o diñeiro e non están poñendo o diñeiro ao servicio da economía, non? E iso é o verdadeiro problema. Os bancos siguen sin fiarse entre eles, é dicir, está aquí a Troika, esperemos que non descubran cosas raras, é dicir, porque esa desconfianza que hai entre eles mesmos sigue. Dá que pensar, non? Dá que pensar, bueno, pero o potencial que está aí, agardando a meterlle a mão, está... ten un potencial inmenso este país. Digo Galicia, te digo toda España, sin duda. Falabas ti de infraestructuras, espero que non volvamos ver aeroportos sen avións, non? Porque nestas infraestructuras tamén houve moito... Se nos foi un pouco a cabeza, non? En moitas cousas. Supoño que non volverán eses tempos, imagino, non? Despois desta crise. Sí, había ese bello modelo que se creía que con cemento se ganaban eleccións, non? E eu creo que xa hai que cambiar. Eso é outra cousa que hai que cambiar, non? É dicir, e si aposta máis por novas tecnoloxías e mellor conexiones de internet, porque recordo un ministro Sebastián que vendeu como gran proxecto de que os cidadáns españoles no 2016 poderán ter conexión por un giga, non? É dicir, e o proxecto en Estados Unidos era 100 gigas. O sea, bueno. Sí, a comparación non nos deixa envolugar. A ver, Daniel, a súa impresión de que estamos a falar. Nada, efectivamente, un pouco haciendo resumen, es necesario un pacto nacional porque la situación de crisis es prácticamente insostenible y lo que pedimos es que las dos fuerzas mayoritarias traten de ponerse de acuerdo y buscar una solución a todo este problema. Claro, generosidade. Digo as mayoritarias porque poñerse de acordo todos, minoritarias e mayoritarias, vai ser un pouco máis complicado. Digo, polas diferenzas nos posicionamentos, non? Pero se hai solucións reais e se hai sentido común, eu creo que os demais partidos, primeiro, dá igual que non estén de acordo, pero é dicir, a xente cando vexa que esas solucións sí sirven e contribuyen a dinamizar outra vez a economía, os demais partidos van ter que entrar. O problema é se teñen salida de patada de banco ou grandes acordos se os únicos grandes acordos que chegan o PP e o PSOE para darlle diñeiro aos bancos ou para reformar a Constitución un fin de semana, pois claro, é dicir, aí os partidos minoritarios
levantan a bandeira da crítica porque saben que son medidas difíciles de entender para Pero a ciudadanía. é esencial que ningún dos dous, nin PSOE nin Partido Popular, se tomen a posibilidade de acabar ese acordo como un elemento de victoria sobre o adversario, cousas dese tipo, non? Claro. Non, ten que ser, olvídense da loita permanente, olvídense deso e pensen no país, nada máis, na xente. Pero ese é o problema que están tendo os Ese é o problema partidos. que están tendo, claro. Bueno, pois quedounos ben con vos desexos, veremos se se cumpren e se os podemos comentar aquí na tertulia, xa deixámoslo aquí. Xavier cree que sí. A crise quedalle 6 meses, 6 meses, dicen. 6 12 meses. a 8 meses, como moitísimo, non? Como, canto dís? Dentro de 8 meses Sí, a estamos principios todos do próximo año outra vez ya estamos a todos velocidade de cruceiro dentro de... O caso pasado 2013. Bueno, pois iremos... Un momento que estemos no fondo do pozo máis alá non cabe ir, entonces empezaremos a subir. Bueno, pois e comentarémolo tamén nos aquí na tertulia no Faladoiro. Moitísimas grazas a Xavier Navaza, a Virgilio Costas, a Daniel Neira, grazas aos tres por acompañarnos, por aceptar a nosa invitación como sempre. A todos, grazas por seguirnos un día máis. Volvemos mañá, á mesma hora, para seguir analizando a actualidade.